Ola, que tal? Aquí estamos de novo nesta sección de entrevistas ás distintas asociacións. Hoxe damos o salto á comarca do Barbanza para falar con Ester Vidal, que é a presidenta de Amicos, unha asociación que atende a persoas con discapacidade intelectual. Ester, moi bons días, moitas gracias por vir. Non, gracias a vos por invitarnos. Nada. Amicos nace alrededor do ano 2000, estamos falando, non? Promovido por un grupo de pais e de nais que precisaban un centro que atendera as necesidades dos seus fillos con discapacidade. Conteme un pouquiño como foi ese proceso de nacer a asociación. Eso é moi complicado. A ver, naceu porque xuntámonos un grupo... Bueno, realmente naceu por unhas necesidades. Realmente eu teño unha filla con discapacidade e naceu a raíz deso, porque ela non se quería quedar en ningún centro e aparte non había... Os centros que tiñamos eran moi... A ver, non atendían, entón tiña que derivar a outro sitio, entón naceu Amigos. Foi gracias a, bueno, fun a Prodeme, sempre o digo, a Julio Cortiñas, entón ele foi o que me animou a facer un centro, porque me dixo que non había atención a persoas con discapacidade da comarca. Entón, bueno, empezamos aí, dixen, mira, Julio, non sabes con quen estás falando? Dixenme, sí. Entón, bueno, a raíz deso xa empezamos dunha escola unitaria antigua, cedida por o Concello de Ribeira, empezamos con actividades, empezamos a dar actividades. A verdad que eu e a xunta directiva que tiñamos, que éramos pouquiños e empezamos atendendo moi pouca xente, éramos 5, nascemos con unhas ideas moi claras, que era ofrecerlle actividades e que aprenderan as ideas básicas diarias, do día a día. É dicir, facer a comida, lavar a roupa, bueno, axudar na casa. Costounos un pouco arrancar, a xente que había era voluntaria, traballábamos como voluntarias, e, bueno, facíamos unhas actividades diarias. Bueno, a raíz de aí, pois, sacamos o centro, vimos que o máis necesitados eran as persoas gravemente afectadas, porque sí que había un ocupacional, entón, dedicámonos a atender as persoas con moitas máis necesidades, que era o centro de día. Abrimos con un centro de día, foi unha subvención que nos concedeu a Xunta de Galicia e a Diputación da Coruña para o primeiro proxecto que foi un centro de día, que o tuvemos na Gándara, en Oleiros. Empezamos a atender xente con grandes necesidades. Bueno, despois fomos crecendo, despois tuvemos unha subvención de Deloa, onde nos dou equipamento, e, bueno, empezamos a tal. E despois vimos que se nos desmandaba a demanda. Quixemos, bueno, xa dixo, da comarca do Barbanza, había moitísima xente sin atender. As necesidades eran grandes. Vimos que había familias que non se podían ocupar dos fillos e fómonos por unha casa tutelada por os pais. Entón, a demanda xa era que tiñamos que facer tamén. Bueno, tiñamos centro de día, centro ocupacional, empezamos cas actividades, porque claro, non tiñamos espacio, entón tiñamos actividades de verán para educativo, pero tiñamos demanda dos pais que querían vir para Amigos. Amigos, desde logo, sempre traballou por as persoas con discapacidade que por as súas familias, entón eles sentíanse queridos. Bueno, rapaces que viñan de vacacións, económicamente, familias que non teño por que dicilo, pero bueno, que económicamente moi altos, claro, os rapaces non se lle querían ir, querían quedar en Amigos. De feito, un botou unha pescosa e dixome, mire, yo non me quero marchar para Madrid, yo me quero quedar en Amigos, se non va a poder ser. Bueno, po ano volves. E falame da demanda, que foron notando moita demanda. Sí. Como é o proceso? Se unha familia cunha persoa con discapacidade quere acudir a Amigos, como é o proceso para poder acudir, para poder entrar? A ver, daquela atendíamos a todos. De feito, chegamos a atender a unha persona que estaba en Mimianzo, bueno, da parte do norte de Camariñas, eu por aí tiña un fillo con discapacidade e non podía meterlo en ningún sitio, veu para a nosa casa de acollida, e víamos que a demanda era moi grande. E como me dixías, a demanda fan os pais. Nos intentamos que todas as persoas que veñen a Amigos lle dar plaza. E mentres non a teñen, a mellor se atende igual. Vale, ahora mesmo, pois, a verdad que, bueno, hai un protocolo que se levan os técnicos, pero, bueno, sí que é verdad que hai unha demanda. Non é o mesmo na residencia, que a residencia se leva outros paus, pero é que é verdad que se damos atención, se unha persoa o necesita, damos atención.
A demanda vese día a día cando a xente está contenta. Ese é un movimento como a todos. Ti se vas de boca a boca e ti ves que o teu fillo está ben, pois ti queres. Entón a demanda vai aí. Bueno, ahora mismo somos autonómicos. Na residencia hai xente de todos os sitios. De Vila García, de todos os sitios. De todas partes. Sí. A asociación di que atende ás persoas con discapacidade, pero tamén ás familias. Eu quería preguntarlle que necesita unha familia dunha persoa con discapacidade? Apoio. É sentirse que o seu fillo está ben. Apoio. Ahora mesmo non te podo decir se hai algunha persona con necesidades... A ver, axudamos ás familias do que sea, incluso mandándolle alimentos. En algún momento sí se mandou, vale? Entonces, hai familias que necesitan de todo. Pero o máis importante para as familias é que eles sepan que os seus fillos están ben. É dicir, tens que pensar que os de amigos pois son meus fillos. Eu sinto así. É dicir, as persoas que van para ali son fillos de amigos. Ti tens que pensar que a casa de amigos é a casa familiar dos fillos, é o teu fogar. Entonces, bueno, pois, eso. É dicir, a familia necesita saber que os seus fillos están ben atendidos. 20 e tantos anos despois xa de fundar Amicos, como ve a atención ás persoas con discapacidade por parte das administracións públicas? Mellorou? Supoño que algo melloraría, non? Desde aquela. A ver, desde que naceu Amicos a ahora, tuvemos moitos impás. Vale? Se te dixen antes, a integración é moi bonita dicila nas palabras, pero, bueno, sí que mellorou moito. Entonces, que evolución hai? Pois hai boa. Que pasou? Que da pandemia perdemos moitos dereitos. Vale? Na pandemia perderonse moitísimos dereitos, incluso eles se sentiron mal. Eu penso que en educación perdeuse na pandemia. Intentemos retomalo, pero a pandemia foi dura para todos. Vale? Entonces, desde que nasceu Amicos agora, moitísimo. Moito mellor. A ver, nós estamos moi contentos por o traballo que estamos facendo. E nós é verdad que sí que temos unha integración. De feito, os nosos rapaces salen a traballar. Se hai algún, insertámoslo a traballar. Teñen o seu, deixamos o día a día elegir. Cando lle pensamos a deixar elegir, quedámonos sorprendidos, porque temos un taller que lle chamamos a Fábrica Social, que colaboramos con Gealsa, colaboramos ca Xunta, colaboramos cas empresas, con todas, estou nombrando así, nunca debo de nombrar empresas porque me quedarían moitas, non? E na Fábrica Social, pois, temos un taller de serigrafía, temos manipulados, temos de todo, e quedámonos sorprendidos cando algúns lle preguntamos onde queren ir. Entón, queren ir á Fábrica Social. Por que queren ir á Fábrica Social? Porque ali síntense valorados. Ali sinten que realmente eles son algo para a sociedade. Están facendo algo escrupulosamente que non nos iríamos capaces a facer. Porque o seu traballo é impoluto. Era o que lle dixía a algún alcalde, que non me gusta dicir, ou a algunha administración ou a algún particular. Son persoas con discapacidade. Sí, pero que o traballo deles é que non ten fallos. É que non ten fallos, porque como teñen o tempo do mundo, nós temos o punto de apurar. E facémolo apurado, pero non. O eles é meticuloso. Entón, o que poden facer eles non facemos nós. E xa che dixo, quedámonos sorprendidos da Fábrica Social co que eles valoran o seu traballo. Porque para eles non é tempo. Podemos meternos presa. Pero eles din non, pois, que lo ven. E tamén lle gusta recibir unha recompensa por o traballo. Nós, de feito, pois, tiñamos a costumbre de darlle sempre unha gratificación. Para eles iso, incluso faloche de persoas que teñen nómina e dixían eles, para min é máis gratificante o que nos das que a nómina. A nómina non a vemos. Era 10 euros ou 20. Entón, eles queren ser partícipes da sociedade. Mal é que a sociedade non nos acepta.
Cree que non os acepta ainda falta moito por aceptar as Home, persoas con a ver, discapacidade. sí que o acepta, pero sí que é verdad que se ti tes que pedir un traballo e che din que o vai a facer unha persona con discapacidade, hai xente que di, ui. O que non sabe esa persona é que eles van a ter, se a mí mo piden que yo faja dun día, eles vai a falta máis, a máis os apoios, pero con apoios eles son capaces, home, non todos, vale, non vamos a poñer todo, pero a maioría. A ver, estamos falando xa de todo en general, pero que tens que deixar tamén aos graves que se sintan valorados, e que ese traballo para eles é o seu traballo, e síntense moi valorados a facer eso. E pesan os tópicos socialmente, por exemplo, outro día miraba unha entrevista a dúas persoas con síndrome de Down e decían que lles molesta moitísimo estes tópicos que hai, como, por exemplo, os síndromes de Down son tan cariñosos, o síndrome de Down dan tantos bicos. El decía ela, eu non dou bicos, nin dou abrazos, nin dou nada, eu son como son, porque son persoas coa súa personalidade diferente cada unha, non por ser síndrome de Down son todos iguales. Siguen pesando esos tópicos, esas creencias populares, esa que ao final é ignorancia, non, sobre a discapacidade. A ver, realmente, as persoas con síndrome de Down, non todas, para a maioría, son super cariñosos. Iso non quere dicir que queiran a todos, Claro, claro. É dicir, todos somos cariñosos cando... Con quen queremos. Exacto. Exacto. A ver, os síndromes de Down son moi agradecidos, pero eu creo que todas as persoas con discapacidade, eu creo que todas, estouche falando xa de persoas moi gravemente afectadas. Non sei se era a pregunta que... Sí. Quería preguntarte tamén, foron medrando, como me comentaba antes, foron cada vez tendo máis instalacións, teñen un centro de día, un centro residencial, un centro ocupacional. Quería saber un pouquiño que se fai en cada un deses sitios, así, brevemente. Temos moito máis que eso, Sí, é pouca cousa. Un fogar, a atención temperá... Vamos a ver, por onde empezo? Por onde queira. Polo centro residencial mismo. Centro residencial, 24 horas, 365 días. Pois os que están na residencia van a actividades. Procuramos que todos os fins de semana salan. Cando foi da pandemia pasaron moi mal, pero os que teñen a residencia sácanos, pois mira, van tomar algo a Boiro, un sitio cercano, van... A ver, sempre lle damos a elegir. O outro día viñeron a Villa García, foron en tren hasta Santiago e volveron a vir hasta Villa García, porque había algúns que non conocían o tren. Eligen eles, pois, ver unha película a Santiago ás Cancelas, bueno, eligen eles actividades. Ahora mesmo van sair de campamento á neve, porque queren. A ver, nunha casa, os fillos tamén nos teñen que dar libertad. Vale, pois o do fogar amigos, o que intentamos facer é que eles estean contentos. De feito, cando houve algún que veu de fora, non, me dixía, eu non quero estar aquí, metedes preso. Ui, abre a porta, vaite. Eu non che prendo. E outro día, falando con ele, me dixo, que tal estás? Cando foi da comida de Navidades. E me estou moi contento. Como que estás moi contento? Moi contento, ya non me vou para ningún sitio. E se che abro o portal non te vas? Non. E se están as actividades que facemos na residencia, pois, máis ou menos dun fogar. Home, si temos as nosas limitacións que non podemos deixalos, sabes? Son persoas con discapacidade. Pero tamén hai algúns que son superautónomos. E si hai algún que se quer marchar, tamén o deixamos marchar, sabes? A ver, son persoas con discapacidade, hai que conocerlas. Moi ben. Eligen eles, agora temos unha opción que eligen eles, deixa o menú é o do día, pero o desayuno eligen eles. Teñen buffet libre, sin pasarse, claro. Pero, bueno, sí. E por iso che dixo que, bueno, despois teñen actividades, teñen unha hortiña. A ver, van a voluntariado, bueno, están contentísimos. E aquí na residencia, no centro residencial, creo que tamén hai como un servicio que chaman respiro familiar, pode ser, para leválos de maneira puntual. Que é isto do respiro familiar? O respiro familiar é que todas as persoas que teñen unha persona con discapacidade teñen dereito a un respiro familiar. Por exemplo, eu teño unha filla e quero-me marchar de vacacións e eu non podo, se ela non quer vir comigo. Entonces, en amigos, pois pódese ter o respiro familiar. Pero iso se estuvo sempre, Estou falando con residencia e sin residencia, vale? Cando tiñamos a casa, pois, a ver, aínda que dixían que o facíamos todo mal, e os pais podían traer un fillo e deixalo ali 2 ou 3 días. Mira, os respiros familiares, ti imagínate que a hora de sorpresa che falleza alguén. Vale, ese é un respiro familiar xa urgente, iso xa non é un respiro familiar,
Esa é unha necesidade. Vale, pois eso sí existen amigos. E despois o respiro familiar é cando a familia pois, decide irse de respiro familiar. E se lle pregunta a eles se queren quedar. Non obligamos a nadie, porque a familia queira, Se a familia quer e eles queren ir, pois bueno, a ver, intentamos convencelos, se a familia non quere, que hai de todo, pero bueno, sí que hai respiro familiar. Por exemplo, no centro ocupacional aprenden profesións, aprenden como é o que fan ali? A ver, o centro ocupacional, ahora mismo, xa te dixen antes, hai a fábrica social, hai un taller de cerámica, hai música, hai internet, bueno, todo o que é informática, que queres que che diga? Poden aprender o que queiran, Sí, a ver, o taller de cerámica ten moitos anos, porque aí é unha forma deles expresárense e relajarse. Porque as persoas que son moi graves relájanse moitísimo amasando o barro e despois facendo as súas figuras. Entón, depende, sabes, cando vemos as cousas, entón, esa é unha forma de relajación. Pero, bueno, hai talleres ocupacionales de todas as clases, é dicir, hai informática, música, quedaríame, non sei, pérdome. E na sección que teñen de atención temperá, supoño que para nenos moi pequeniños, non? Cando nacen, se lles detecta unha necesidade para atendelos canto antes para que poidan mellorar o máximo posible neses primeiros meses ou anos de vida, non? A ver, o que lle estamos ofrecendo aí ás familias, porque é moi duro, por experiencia propia, que che digan xa a primeiros que tes un fillo con discapacidade, é moi duro. Pois o que lle intentamos aí axudar é a enseñarlle a levar como, porque estásme falando de 0 a 3, non? Sí. Vale, pois aí de 0 a 3 o que se fai é traballar cos pais, é máis darlle unhas pautas de orientación para que eles fajan ben as cousas, encamiñen ben, porque realmente, pois mira, por exemplo, o autismo. O autismo, a ver, hai familias que teñen 2, e iso para esa xoven é difícil, moi difícil. Ti tes que pensar que hai rapaces que non falan. É moi duro pos profesionales. Eu intentín que un rapaz con autismo falara. É moi difícil. Non o conseguían os monitores, pero eu conseguín que falara. Sí? Sí. E como fixo? Pois moi sencillo. Eu tiña unha gratificación todos os meses, despois xa non iba todos os meses, iba cada 15 días. Era unha gratificación que lle dábamos, xa te dixen antes, aos rapaces, por o seu traballo. A ese rapaz encantaban as galletas de chocolate. Entón, a gratificación, aos pequeniños non eran cartos, eran as cousas que lle gustaban. Entón, xa ele eran as galletas de chocolate. Entón, as primeiras palabras que empezamos era por favor. Entón, se les enseñábamos, autistas teñen uns señales para pedir a galleta. Entón, a mí non me valía. Non. Entón, por favor. E claro, as primeiras veces costáballe. Estouche falando dun rapaz que era maior. Vale? Quer dicir, non sei se tiña xa 7 ou 8 anos. Primeiras veces, por favor, costoulle traballo. Pero, bueno, ao final conseguía a galleta. Que era o que quería, era o que quería era a galleta. Sí, a galleta de chocolate. Ás veces levaba 2. Vale, costou, pero despois era chocolate. E despois era galleta. En un ano conseguimos, por favor, unha galleta de chocolate. Salía dali emocionada e sufrindo, vale? Porque a min facíanme sufrir con el, porque eu quedaba con el, el tiñame que dicir por favor. Cando mo dicía 2 veces, que non mo dicía ben, pero bueno, a mí non me valía a chismiña, de pedir. Entón, conseguín. A ver, a miña labor ahora mesmo non é esa, sabes? Quero dicir que hai xa bastante xente, pero bueno, pódense conseguir traballando con eles moitas cousas. É verdad que canto máis de contado os pais se dean de conta que é difícil, que teñen unha persona con discapacidade e lle dean atención, moito mellor vai a ser para o futuro deles. É moito máis fácil. Se desde o principio levan todo,
pois aí é moito máis fácil a integración, que lutamos por ela, é máis que podan acceder a un posto de traballo. Eles é super gratificante o seu posto de traballo. Iba a preguntar que é o que máis necesitan, que é o principal que necesitan estas persoas. Non sei se xa me respondeu antes co de sentirse valorados. Sentirse valorados. É o fundamental, E queridos, sí. E saben perfectamente cando unha persona lle quer ou non, E que lle diría a esas persoas que non os tratan tan ben? Que se poñan da piel das persoas que temos fillos con discapacidade. Que sí que de verdad que queremos a todos os fillos, pero eu creo que eles lle queremos un pouquiño máis. Non, a ver, non que o queiramos, sino que lle damos un pouquiño máis. Normal, tamén o necesitan un pouquinho máis. Tamén eles dan, moito máis que os outros. Sí, moito máis que os fillos sin discapacidade. Sí. A miña filla sabe perfectamente cando eu estou mala, cando non estou ou cando necesito. E tamén sabe cando me pode tirar por o xenio ou cando non. Quero dicir que son moi inteligentes. Sí. Son moi inteligentes. Teñen unhas cousas de inteligencia que non as temos nós. E xa para ir acabando, como podemos axudar a amigos? Se queremos axudar, podese donar, podese... Facéndose socio. É dicir, a ver, hai moitas formas de axudar, pero facéndose socio. A ver, temos empresas que nos axudan moito, pero, bueno, facéndose socio. Facéndose socio, colaborando, dando traballo. Eu penso que ahora mismo, quizás, o que máis necesita amigos é colaboración e socios. Estamos con outra parte da residencia, estamos con outros proxectos. Que outros proxectos teñen tamén, era o que eu quería preguntar? Proxectos moitos. Moitos. Somos ambiciosos. A ver, amigos ten proxectos. A ver, temos que pensar que as persoas todas temos xa me emociona. Todos temos unha vida e a vida vai correndo por todos. Entonces, tamén é verdad que temos outra aprobación detrás, porque realmente si hai moita xente detrás. É dicir, eu dixía, se amigos medra, despois queda vacía, que vamos a facer con eso? Eso non vai a pasar nunca. Hai outra población que ven detrás, pero tamén é verdad, vale, que os que veñen vanse facendo maiores, vale, e necesitan outros cuidados. Iso temos que ter xa presente. Pero tamén é verdad que temos que mirar xa para a residencia, para cos pais que non queiran ou que non podan atender aos seus fillos, xa terlle residencia. Que proxectos temos? Pois mira, estamos pensando en un proxecto que sirva para toda a población que les se valan e que eles podan facer. Porque non todos os traballos poden facer, porque é o que che digo. Cando tes a vitalidade de 25, 35 anos, 40, comes un mundo, pero despois, cando tes menos, pois entón estamos mirando cousas para que eles podan facer. De feito, cerca de amigos, pois vamos a facer un proxecto de outra cousa. Non che vou a dicir. É todavía secreto. Se non sale... Non, secreto non porque sai, senón por si hai licencias pedidas, vale? Vamos a intentar... A ver, amigos ten que crecer. Vale? Aquí vamos, despois temos que pensar que temos que facer casas. As casas, pois o terreno non é tan bo, entón, ao mellor temos que facer algún edificio, temos que pensar. E temos que pensar que temos que crecer, e buscar medios e cartos. Entonces, pois temos que buscar fórmulas. Que é secreto? Home, non é secreto cando é público. Non, me refiro que igual non o querían desvelar aínda, pero, bueno, están pendentes de licencias e dese tipo de cousas. Non, xa temos pedidas licencias e vamos a vender. Xa che dejo, vamos a ter así un boom que vamos crecer. Que non gusta que nos vexa. Vale, que sí que nos van a ver, é que nos van a ver, porque cando unha cousa se vai comprar ao notario, pois é pública, cando unha cousa se piden licencias dos concellos é pública, o que pediría é a todos que nos agilizaran o máis posible a tramitación dos papeles. Jolín, pido yo todo, a min cando vou, se lle dixen, eu veño aquí a pedir, a min non me diga que me dá, a min fájamo. Se veñen pedir aquí desde amigos que sea unha administradora ou que sea o director ou que sea algo, pois, oye, por favor, abridelle o camiño. Entón, o que pido é a administración, é as
empresas. Unha que confíe en amigos. Porque eu penso que fixemos ben o traballo cando estamos onde estamos. E outra, que nos agilicen os pasos para poder adiantar. Porque nos din, dentro dun mes ate desas licencias. Pero que a mellor pasa un ano. Porque dicir, é moi bonito, dicir, pois facer. Como fai amigos? Dicía unha vez unha persona, jolín, pero que vos hai os que parar. Como que parar? Ao contrario, ábrenos as portas. Pois se lle parece, con eso quedamos con esa reflexión, para acabar. Sí, de que agilicen as Que cousas. agilicen as cousas un pouquiño. Sí, eu creo que non sei se estuvo ben, se estuvo mal. Estuvo perfecto, pois moitísimas gracias por vir hasta aquí. Gracias a vos. No, gracias a usted polo que fan, sobre todo, por todo o que fan. A ver, nacemos para iso. É verdad que eu podo dicir que nacín por unha filla, pero teño moitos fillos. Sí, todos. Todos son os seus fillos. Sí, amigos son os meus fillos. Bueno, pois con iso quedamos, nada máis que decir. Moitas gracias e ata a próxima entrevista.